31. Como aprendeches persoalmente sobre a Terra plana? Todos os nenos asumen e creen naturalmente que vivimos nunha terra estacionaria nivelada co Sol, a Lúa e as estrelas xirando sobre e arredor de nós, porque iso é o que realmente experimentamos todos os días das nosas vidas. Ningún neno, antes do adoutrinamento heliocéntrico, asumiría ou creería vivir nun esferoide achatado e inclinado que se tambalea e xira, lanzándose a velocidades incribles a través dun infinito espazo vacío, porque nada diso está presente na nosa experiencia vivida. Só despois dun adoutrinamento a través dos principais medios de comunicación e da educación do goberno, os nenos comezan lentamente a abandonar a súa vivida experiencia cotidiana natural do mundo e adoptar o novo modelo imaginario propugnado polos seus mestres e polos seus televisores. Recordo o momento en que comezamos a estudiar o sistema solar na escola primaria e nos ensinaron que a Terra era unha xigante bola azul flotando no espazo, xirando en círculos arredor do Sol. Todo o concepto soábame ridículo. Mentre estaba sentado, quieto e inmóvil na miña silla, dicíanme que o chan baixo os meus pés en realidade estaba inclinándose, tambaleándose, rotando e xirando a moitos miles de millas por hora en varias direccións. Eu podía ver o horizonte plano pola ventana, na praia e desde as cimas das montañas, claramente nunca curvándose cara abaixo o máis mínimo, aínda que me dicían que a Terra era unha bola e que se cavaba un burato o suficientemente profundo, chegaría a China e encontraría máis ceo debaixo de min. Cando o mestre logo insistiu en que todos en Australia estaban vivindo as súas vidas cabeza abaixo en relación coas persoas no hemisferio norte, recordo levantar a man confundido e preguntar: por que a xente no hemisferio sur non se cae da bola? A isto o meu mestre replicou de inmediato coa palabra máxica do modelo heliocéntrico que é resposta para todas as preguntas críticas: gravidade. Unha forza invisible o suficientemente forte como para soster os océanos, edificios e xente pegada a unha veloz bola xiratoria, mentres que ao mesmo tempo é o suficientemente débil como para permitir que aves, insectos, fume, vapor e globos de helio se evadan por completo da súa influencia. Sendo neno non tiña o vocabulario, a confianza, a educación nin a experiencia para contestar nada do que os meus mestres e os libros de texto afirmaban, pero o meu desconcertado cerebro nunca comprou totalmente o modelo ensinado e sempre me quedou a persistente sospeita no fondo da miña mente de que a Terra non era como dicían. Na universidade escribín o meu primeiro libro, Cabeza de asbesto, no que esbocei varios problemas coa cosmoloxía do Big Bang e, sincrónicamente, elixín a pintura terraplanista de Flammarion para a cuberta do libro. Tras graduarme na universidade, comecei a estudiar conspiracións en profundidade e busquei regularmente en internet información sobre xeocentricidade e a Terra plana. Os primeiros enlaces en aparecer sempre foron da Sociedade da Terra Plana, Flat Earth Society, que facía afirmacións ridículas tales como dicir que a Terra é un disco plano que se eleva constantemente cara arriba a través do espazo a 9,81 metros por segundo ao cadrado para explicar os efectos da chamada gravidade. Esta e outras afirmacións falsas feitas no seu sitio web en realidade apartáronme por un tempo de investigar acerca da Terra plana. Sen embargo, pronto continuei a miña búsqueda e comecei a encontrar que había incluso libros enteiros escritos sobre a Terra plana xa no século XIX. Os primeiros 2 volúmenes que lín sobre o tema foron A astronomía cetética, a Terra non é un globo, do doutor Samuel Robotham, e 100 probas de que a Terra non é un globo, de William Carpenter. Estes libros estaban cheos de información fáctica e evidencia e non eran para nada como a farsa e satírica Sociedade da Terra Plana e o seu sitio web cargado de teorías sen sentido.
Por exemplo, aqueles terraplanistas do século XIX afirmaban que a Terra estaba inmóvil e a gravidade non existía en absoluto, citando probas abundantes para cada afirmación, a diferencia da sociedade moderna da Terra plana, que afirma sen ningunha proba que a gravidade existe e que a Terra plana é un disco que se dispara verticalmente cara arriba a través do espazo para sempre. En 2008 publiquei o meu próximo libro A conspiración atlante, que incluía un capítulo completo sobre xeocentrismo e algunhas citas de terraplanistas denunciando a suposta lunizaxe da NASA. Neste punto estaba convencido da xeocentricidade e inclineime fortemente cara a cosmoloxía da Terra plana. Alex Jones era a voz máis importante na comunidade da conspiración nese momento, e coa esperanza de chamar máis a atención sobre este tema do máis importante, enviei a Infowars o libro do Dr. Robotham, A Terra non é un globo, xunto co meu libro A conspiración atlante. O seu produtor, Rob Doe, respondeume cunha mensaxe dicindo que o consultaría con Alex e nunca máis volvín a saber de ningún deles. Sen embargo, varias semanas despois, quedou claro que Alex recibira a mensaxe porque se riu e dixo en directo: "Fun contactado por algúns terraplanistas dicindo que estou encubrindo o feito de que hai unha conspiración atlante", que é o nome do meu libro e do meu sitio web. Durante os próximos anos continuei investigando e excavando nos confíns de internet en busca de contido e finalmente encontrei e compilei unha gran colección de libros antigos, conferencias, panfletos e artigos periodísticos expoñendo a Terra plana. Desde entón, convertín a maioría destes en archivos PDF e audios descargables e audiolibros gratuitos dispoñibles na miña canle de YouTube e ericdubai.com. Resultou que houbo un verdadeiro renacemento da Terra plana a principios do século XIX con moitos libros incribles escritos sobre o tema que foron case enterrados e perdidos para a historia. Aquí hai unha lista parcial destes libros antigos e autores, todos os cales e incluso algúns máis se poden encontrar no meu sitio web e no noso foro IFERS, International Flat Earth Research Society, Sociedade Internacional de Investigación da Terra plana. Cetetic Astronomy, Earth Not a Globe, Astronomía cetética, a Terra non é un globo, de Samuel Robotham. 100 probas de que a Terra non é un globo, de William Carpenter. Terra firma, por David Wardlaw Scott. Reis destronados, por Gerard Hickson. Ceo e Terra, por Gabriel Henriette. A iluminación do mundo, por John Abisaid. O mar Terra Globo e os seus monstruosos hipotéticos movementos, de Albert Smith. O plano terrestre, de Frederick Cook. É a Terra un globo xirando no espazo, por Carl Smith. Mapa e compás, sextante e reloxo de sol, latitude e longitude, plomada e péndulo, globo ou plano, pola Sociedade Cetética de Londres. A Terra rota? Non, por William Edgell. A forma do mundo, por A. E. Scoam. A forma da Terra, de Arthur White. A Terra, un plano, de John Keenan. 20 razóns contra o newtonianismo, de Ebenezer Bridge. 50 feitos científicos para a caída da astronomía moderna, de Ebenezer Bridge. A astronomía intrépida, de Ebenezer Bridge. Despois de ler estes libros, fíxoseme evidente máis alá de calquer sombra de dúbida que certamente a Terra era un plano inmóvil a nivel e non unha bola xiratoria tambaleante. Como se poden imaginar, incluso con todas as outras conspiracións que estivera investigando e expoñendo, esta particular revelación deixoume completamente alucinado, xa que se trata literalmente do maior e máis fundamental engano concebible, que con éxito enganou a case toda a humanidade durante séculos. Inmediatamente sentín un incrible peso invisible sobre os meus ombros por encontrar unha maneira de expoñer esta mentira ao mundo,
e comecei a planificar o que sería a miña explosión final de material da Terra plana en internet en novembro de 2014. Temendo pola miña vida, escribín en segredo por enteiro o meu libro A conspiración da Terra plana, xunto co seu documental The Flat Earth Conspiracy, varios outros primeiros vídeos e moitas entrevistas por radio nesa liña coa intención de lanzar masivamente a información da Terra plana que estivera creando e recopilando durante os últimos anos todo dunha vez. De modo que, en caso de que algo me pasara, polo menos tería deixado o meu gran impacto e compartido a miña información. Recibín varias ameazas de morte que mostrei no meu blog, pero ata agora non pasou nada. Desde 2014 reiniciei a Sociedade Internacional de Investigación da Terra Plana Orixinal, a cal fixo centos de vídeos de Terra Plana, dúcias de entrevistas, escribín 3 libros máis da Terra Plana, lancei 3 álbumes de música e narrei unha largometraxe da Terra Plana, Level the Movie, todo dispoñible de forma gratuita para axudar a difundir esta verdade que é do máis importante. Neste tempo tiven máis de 40 vídeos e 3 canles enteiras de YouTube prohibidas, 3 contas de Facebook suspendidas, expulsado permanentemente de LinkedIn. A miña música foi censurada de CD Baby, Bandcamp e TuneCore. O meu primeiro álbum foi censurado de todos os servicios de transmisión, prohibido en YouTube, Reddit, FK, dos foros de David Icke, dos fórum de Prison Planet e de Above Top Secret, e tamén tiven todos os meus blogs, sitios web e ifers pirateados e eliminados. Afortunadamente, non poden silenciar a quen se nega a darse por vencido, e continuei volvendo e xurei nunca deter o meu activismo ata que a nova orde mundial morra ou ata que morra eu. Se aínda non estiveches, por favor, segue os enlaces no meu sitio web a todos os libros e outros medios que mencionei. Se cada un se tomara o tempo de ler estes libros antigos, a humanidade despertaría deste engano da noite á mañá. É unha burla que ningún destes libros se lea ou que ningún nin se mencione nas escolas. En lugar diso, os nenos son alimentados á forza co modelo heliocéntrico da Terra globo, coa completa seguridade de que só os nosos ignorantes antepasados eran o suficientemente estúpidos como para creer que a Terra era un plano inmóvil, cando en realidade a verdade é exactamente o contrario, e só o manipulado home moderno pode ser tan imbécil. 32. Por que é importante a Terra plana? Hai unha cuestión frecuente sobre a Terra plana que é máis unha pregunta retórica que inquisitiva. É máis un mecanismo de defensa que unha consulta xenuína e tende a ser o punto de discusión final permitido polos obstinados defensores do globo antes de negarse por completo a seguir co tema. Independentemente da resposta que se lles dea, sen importar canto de articulada e convincentemente se argumente, despois de facer esta pregunta, case sempre levantarán a man e proclamarán que esta búsqueda da verdade en realidade é inútil. Esta última cuestión frecuente formúlase de varias maneiras. E que se a Terra é plana? Por que sería a Terra plana importante? Por que sería importante a forma que ten a Terra? Que diferencia fai na miña vida? É a miña favorita. Eu sigo tendo que erguerme todos os días pola mañá para ir a traballar, así que por que entón debería importarme? Cando os defensores do globo chegan a este punto, iso é levantar a bandeira branca dunha rendición total ou admitir que calquera cousa inferior a gañar a lotería non ten ningunha importancia para eles, porque iso é o único que literalmente podería cumplir co seu ridículo prerequisito. Se a revelación da Terra plana non os fai millonarios da noite á mañá, non queren oír nada ao respecto. Imagina se os teus amigos ou os teus familiares dixeran isto sobre calquera outro tema que trataras de falar con eles. Por exemplo, supón que o teu cónyuge che fora infiel e cando trataras de falar sobre elo te responderan dicindo
Independientemente de se che foi infiel ou non o foi, eu aínda mañá me teño que levantar cedo para ir a traballar, así que non me importa. É absolutamente groseiro e completamente ridículo exixir que alguén te libere da túa necesidade de emprego para consideralo digno de discusión. Pero por que de todas as maneiras importa que forma ten a Terra? Por que debería importarlle a alguén se a Terra é un plano nivelado e inmóvil ou unha bola espacial que se inclina, se tambalea e xira? En primeiro lugar, o que ten unha importancia crucial é a mentira, non a forma xeométrica. A mentira do heliocentrismo é unha das mentiras máis insidiosas que un se pode imaginar, desarraigando o sentido común das persoas e a súa experiencia vivida e reemplazando con teorías non probadas e explicacións de supostos expertos. Cando os nenos son adoutrinados desde unha pronta idade para abandonar a evidencia dos seus sentidos en favor deste modelo do globo sen sentido, un cisma ocorre na súa psique, onde xa non son capaces de confiar nos seus propios sentidos e experiencia e no seu lugar deben confiar en información completamente contraria a elo presentada por persoas que son percibidas como figuras de autoridade. É incriblemente enganoso e desalentador para o individuo ensinarlle unha tan singular cosmoloxía falsa cuyo resultado é que a humanidade se volveu igual aos escravos na alegoría da caverna de Platón. Unha vez que un neno está convencido de que non pode confiar na evidencia dos seus sentidos, queda a partir de entón encadeado dentro da cova de Platón. Incapaz de ver o mundo exterior tal como realmente é, o neno está condenado a unha vida de observación das sombras proxectadas na parede polos titiriteiros. Ensinar esta falsa, nihilista e materialista cosmoloxía como verdade absoluta é psicolóxicamente traumatizante e espiritualmente devastador, causando que os crentes perdan a fe en nada máis alá do mundo material. O resultado é un culto ao cientificismo, a verdadeira nova religión mundial, completado cunha historia de creación e destrucción, profetas e profecías, aínda sen ningún propósito ou poder superior. Os chamados científicos convertíronse na nova clase sacerdotal, con educacións e explicacións supostamente tan avanzadas que os neófitos non temos máis remedio que crelos cegamente. Isto convírtese en terreo fértil para máis enganos, xa que a xente é desarraigada dos seus verdadeiros fundamentos e con falsos rumbos pode ser levada a calquera parte. Entón, por que importa a forma da Terra? Outra vez, non se trata da forma que ten, trátase da mentira. O feito de que a humanidade fora completamente enganada durante case 5 séculos con respecto a algo tan fundamental e esencial como é o feito de onde vivimos e de onde vimos, fai que o modelo heliocéntrico do globo sexa o maior e máis eficaz engano na historia da humanidade. Burlarse de case a totalidade da humanidade durante varias xeracións e desnudar a xente do seu sentido común, reemplazando con mentiras coidadosamente elaboradas, é obviamente unha cuestión de grave importancia. É unha das cousas máis psicolóxicamente devastadoras que se poden perpetrar contra un individuo, e advertir todo elo debería ser unha das revelacións máis apocalípticas da vida. Por iso, cando alguén fai a estúpida pregunta de que diferencia fai, iso xa debería ser evidencia dunha extrema distorsión psicolóxica. Se saber a verdade non importa na túa vida, que di iso sobre a túa vida? A Terra plana é unha épica epifanía que cambia a moitas persoas ata a médula ou engadirlles unha dimensión espiritual ás súas vidas, afirmando o seu sentido común, desenvolvendo as habilidades do seu pensamento crítico, curando a súa apatía existencial e reavivando un espírito de descubrimento e aventura. Desta maneira, a revelación da Terra plana é unha axuda holística para moitos e para moitos unha verdadeira transformación a nivel individual. Mais importante que elo, aínda,
é que se a humanidade lograra expoñer completamente esta enorme mentira e lograra finalmente expulsar os mentirosos, o efecto dominó beneficioso que tería en toda a sociedade sería masivo. Cando a Terra bola espacial xiratoria sexa finalmente exposta en todo o mundo como o engano que foi durante 500 anos, a humanidade de repente enfrentarase á realidade de que todo o goberno, todas as axencias espaciais, as universidades, as organizacións religiosas, os medios de comunicación, tanto principais como alternativos, foron enganosos ao soster tal monstruosa manipulación para despoxar e controlar as masas. Unha vez que estas verdades fundamentais sexan expostas, estes mentirosos políticos, voceiros, xornalistas e mestres inmediatamente pasarán de ser proclamados insignes voces de autoridade a ser ridiculizados, rexeitados e evitados como merecen. Unha vez advertidos estes feitos fundacionais, estes gobernos, universidades, medios de comunicación e demais organizacións involucradas que estiveron traballando arduamente durante moito tempo para tecer este mito heliocéntrico multixeneracional, de repente perderán completamente toda a credibilidade. O resultante éxodo mental masivo fora do sistema de control é exactamente o que se necesita. Mais aínda, unha vez que a nosa verdadeira cosmoloxía sexa revelada, tamén se revelará a verdade desas poucas familias élite e sociedades secretas que mantiveron oculta esta importante realidade durante estes centos de anos. Esencialmente, unha vez que a conspiración da Terra plana quede exposta, o mesmo sucederá con calquera outra importante conspiración por poder, pois a chamada mai de todas as conspiracións ten baixo o seu paraugas moitos feitos fundamentais e fundacionais que tamén revelará totalmente. Desta maneira, a Terra plana é como o talón de Aquiles da nova orde mundial. Este tema, supostamente o máis chalado de todas as teorías de conspiración, burlado e ridiculizado durante séculos como unha ignorante cosmovisión científica, é, en efecto, un dos feitos máis facilmente demostrables e empíricamente evidenciados da realidade. Cando a humanidade finalmente desperte a verdade da nosa Terra plana, iniciarase unha verdadeira nova era de iluminación, un renacemento do sentido común, e unha oportunidade para finalmente e para sempre expoñer e expulsar a todos eses enganadores que se atopan entre nós.